Ola, chamo Mary que vou a contar unha pequena historia. Un mañá de inverno, unha familia mudábase a unha nova cidade. Era a primeira noite que a rapaza pasaba naquela casa e precisaba dormir cunha bombilla prendida para espantar os seus medos. As primeiras noites custáballe dormir un pouquiño máis xa que o cruxir das fiestras e dos parqués despertábana constantemente. Pero co paso do tempo xa se ia acostumando a estes ruidos e xa conseguía dormir toda a noite dun tirón. Pero unha noite de tormenta un forte ruido estremeceuna. A fiestra abriuse de par en par polo forte vento e ela intentou prender a luz pero esta non funcionaba xa que a tormenta fixera que a luz se fora da casa. Este forte ruido volveu a soar, pero esta vez ao outro lado da habitación. A rapaza, sin pensalo dúas veces, levantouse rapidamente da cama e ca palma da man pousada na parede comezou a camiñar. Poucos pasos máis tarde, a rapaza tocou algo, palpouno e notou como que era un mechón de pelo. Xusto nese momento un relámpago iluminou a estancia e viu que era un rapaz de aproximadamente a súa idade e a súa estatura e cos cabelos negros e moi largos. A rapaza correu hasta a habitación da súa nai e cando a encontrou preguntoulle: «Ti tamén o viches?» Ela contoulle todo o que vira e a súa nai colleno do brazo e fóronse daquela casa. A mañá seguinte volveron e encontraron todo tal cual lo deixaran, excepto o espello que había na habitación donde a nena se encontrara aquele extraño rapaz. No espello poñía «Fora» escrito como cunha especie de chave rasgada no espello, e ao seu lado cunha cinta de celo estaba pegada o mechón de pelo que a rapaza tocara. Así que, sin pensalo dúas veces, colleron todas as caixas de equipaxe e todas as maletas e fóronse daquela cidade. Aquela familia fixo unha vida nova noutra cidade e a nena pois foi a outro colexio, pero un día a súa mestra de castelán deulle uns xornais para facer un traballo. Nuns dos xornais, xustamente no que lle tocara a ela, había unha foto do rapaz que ela vira que era a noite e xusto no título poñía: «Un rapaz morre en extrañas condicións». Cando ela viu eso, asustouse e afogou nun grito. Tanto ela nin a súa familia non che contaran nada a ninguén xa que querían deixar todo o que pasara aquela noite no olvido. Así que nin os amigos nin a profesora sabían o que lles pasaba nin por que estaba así de asustada. Así que ela decidiu chamar a súa familia para que a levaran a casa. Dende que pasara o que o da profesora lle dera os xornais, a nena sentía como unha pequena presencia na súa habitación, pero non lle deu máis importancia. Anos máis tarde, xa cando a nena xa era unha adulta, xa tiña aproximadamente 20 anos, estaba dando un paseo cos seus amigos e decidiron ir a comprar a unha tienda de chucherías. Os rapaces xa sabían todo o que lle pasara a nena, xa que despois daquela clase de castelán lle contara todo a todos para que estiveran informados por se algún día lle volvía a pasar algo. Eles sabían como era a súa cara xa que, se vos acordades, a viran no xornal. Así que estaban entrando na tenda e a rapaza viu saír a un neno moi parecido, por non dicir prácticamente igual ao que vira aquela noite. Así que mirou aos seus amigos e preguntoulle: «Vós tamén os víchedes?» Pero eles non viran absolutamente nada.